Afonso Becerra de Veceira, dramaturgo e doutor en artes escénicas e ademais autor de ensaios arredor do teatro e de moitas pezas teatrais. E agora o que nos trae da man de través Editora é esta historia da danza contemporánea na Galiza. Eh Afonso fai un percorrido desde os desde os comezos da danza contemporánea en Galicia, non? Dendo 1949 a todo 2020. Vainos falando pois, da época áurea que foi entre 2005 e 2009, falanos de coreógrafos e coreógrafas e as súas pezas, e... digamos que fala tamén dunha época así como máis oscura, pero a verdade é que facer unha historia da danza non é fácil, e, e supoño que incluso máis en Galicia, non? na que se unen tamén aspectos da nosa idiosincrasia que beben tamén algo da, do, do popular, non? Así que penso que, bueno, pode ser interesante para calquera que se adica a danza ou que lle guste pois historia dunha das nosas artes.